Animales e como animal te comportas. É a conclusión do lema elixido para as actividades levadas a cabo durante 2 fins de semana na Granxa Garabullos, en Cospeito. Trátase de ocio inclusivo para xente, por un lado, que con diversidade funcional e, por outro lado, xente normalizada que poidan convivir durante unha fin de semana facendo actividades moi relacionadas, sobre todo, cos animais e ca natureza. Para o desenvolvemento do proxecto creouse o grupo Mociñas Veñen e Van, todas elas con experiencia no eido social e natural. Esta é unha actividade na que intentamos que a xente aprenda como comunicarse cos animales. Hoxe fixemos esta actividade con cas, onde fixemos con cabalos, e agora están facendo dentro tamén con coellos, e o que intentamos un pouquiño é que a xente dea unha volta ao concepto que temos de como tratar os animales, non? Facemos, pois, por un lado, agility con cans e con cabalos, por outro lado facemos tamén obradoiros, por exemplo, un atrapasoños, tamén para falar un pouco de sentimentos, de cousas relacionadas cas emocións, cos soños. Tamén fixemos un obradoiro de camisetas, como esta que levo posta, na cal os participantes decoraron como quixeron, co seu nome e demais. Por exemplo, a velada de onte foi unha película moi relacionada ca natureza tamén e cos animais. Educar en positivo é unha das prioridades de Animal Es. A tratalos pensando nas súas emocións tamén, nos seus sentimentos, e non solamente a disfrutar deles, que a veces parece que queremos simplemente gozar cos animais, pero temos non dos animais, senón cos animais, é o que aprenden, a gozar cos animais, non deles. E vos ides disfrutar, pero tratando de que a cadela disfrute tamén. Estamos igual xa nun momento no que a crueldade está bastante desbotada, pero aínda así temos moitas carencias a nivel científico de como nos podemos comunicar cos animales e como podemos facer que eles vivan felices facendo o que nós creemos que é o correcto. Os exercicios están pensados para que as persoas con discapacidade intelectual se integren no grupo en igualdade de condicións. Me gustan todos los animales y la naturaleza y el medio ambiente, convivir con las personas, animales y todo eso. La gente tiene muchísimas cosas que aprender en este tipo de actividades, pues empezando por el respeto entre las personas y seguir por el respeto del medio ambiente y de los animales, que los maltratamos y les obligamos a hacer cosas que no quieren. Un esforzo compartido que, o remate, ten o seu premio.